Bueno, boa tarde. Arrancamos. Dio Dani no prólogo do Peroso que falar ben dun amigo é un traballo complexo. E teño que darlle a razón, pois non é doado presentar a un impresentable como Luis Chapela. E cando digo impresentable non o digo por mal. O digo porque Luis non precisa presentación, que dende rapaz xa se defendeu só, aínda que sexa cunha pistola de martinicas, ou con feixe de versículos que soan como bimbiazos. Mais o noso bardo da República Independente da Peroxa insistiu en que tiña que ser este mal alumno seu o que presentara esta conversa entre amigos. E non me quedou outra que tentar fiar unhas palabras para sair do envite. Revolvendo no fallado da memoria, lembrei de cando traballábamos xuntos, alá na punta do Cubillón, fronte a ese mar que ben coñece o noso amigo, pois xa de cativo andaba a pescar a Ardora. E lembrei cando viña a media mañán a miña peceira, cun café quentiño e un poema no peto, era quen de deter hasta o tráfico dos camións. Para levarme un tempo a unha terra que semella que desapareceu, mais que agroma nos versos e nas historias da xente senlleira como o noso amigo. Que despois de levarte das orellas por ese paraíso perdido, remataba sempre dicindo: "Aprendiches algo?" E non ia aprender, con tan bo mestre. Aprendín que a froita que mellor sabe é a roubada, que os primeiros bicos saben a gominolas, que no bar de Lolo os rapaces podían ver as películas ou cortar o pelo, e que no Antroido a xente cagaba de medo coa cera. E moitas desas historias que as atoperades neste Peroso, un rapaz da aldea, e moitas outras, como cando chegaron as suecas a Moaña, ou as noites no Quitasueños, ou cando foi por primeira vez en autobús a Pontevedra, pagado pola Guardia Civil, aínda están por publicar, pero seguro que se lle tirades un pouco da lingua, pode volas contar hoxe. Aínda que tamén pode cortar o tema co seu habitual "cala a boca". Se o Peroso é unha máquina do tempo que nos leva àquela época onde o mundo semellaba tan pequeno que podía recorrerse nun día, mais tan cheo de historias. Que pasou? Hai xente lá, non sei se están mirando, se queren entrar. Curiosidades, chámase. Perdón. Se o Peroso é unha máquina do tempo que nos leva àquela época onde o mundo semellaba tan pequeno que podía recorrerse nun día, mais tan cheo de historias que non daban a vida para contalas, na Sorepa atoparedes un feixe de versos, ou versículos, como lle gusta chamar a Luis, cunha recendo salgado, como o mar ou como as vaguas, cun ecoar de amores perdidos e atopados, con puños erguidos, con berros de revolta, con anacos dunha xeografía emocional que non cabe nos mapas. Porque aquí están as dúas caras dunha mesma moeda. O Chapela contador de historias, que aínda ten aquel rapaz que facía chorar as nais de Verducedo cando se enteraban de que os seus fillos andaban con Luis da Rosa. "Ai, señor, se non volve rabuñado, volve descalabrado." Pero que ten tamén a ese Ulises que surcou os 7 mares, fiando versos cas tormentas, e que volveu cun aro na orella que, por certo, gañou a excomunión do cura de Moaña. Pouco máis vou dicir do meu amigo e mestre, salvo devolverlle o que me dixo outro día cando saíamos da última xuntanza da nosa Irmandade do Dolmen en Domallo. "Luís, ti has de morrer cando ti queiras." E se falar ben dun amigo é un traballo complexo, falar de dous xa é unha tarefa titánica. Porque hoxe tamén está con nós Evaristo Pereira, enrolado por Luís para ilustrar a cuberta e os camarotes do Peroso e da Sorepa. A Beri coñecino cando éramos mercenarios do exército francés, e debeulle coller ao gusto uniforme, pois el ainda segue reconquistando esta cidade que o noso señor alcalde pretende convertir nun parque de atraccións. O noso amigo, que fixo a súa carreira profesional en varias axencias de publicidade, ten traballado tamén para varias editoriais e publicado libros como Sempre Benéfica, a historia ilustrada dos repatriados de Cuba e Filipinas e os tranvías de Vigo na lembranza. Dúas ollas que todo vigués que se prece debería ter na súa biblioteca. Pero Evaristo Pereira, además de ser un ilustrador
un dos ilustradores destacados da cidade, non sempre recoñecido como debera, está tamén cheo de historias. Só hai que abrirlle a villa para que a solte. Mellor se acompañado dun licor café, para acompañar a conversa, e rodeado de amigos como hoxe. Mais tamén como Luís é un home comprometido coa nosa terra, con esta terra que cada vez menos nosa, pois son os dous, vos e xenerosos, e non dos que dan esquecemento. Por iso tamén o seu compromiso coa nosa memoria, ca memoria dos fuxidos e das rapadas, dos que loitaron nas barricadas do Calvario, preto de onde agora nos atopamos, e dos que foron asesinados na Praia das Fontes, dos homes e mulleres que loitaron para que hoxe poidamos estar aquí falando sen medo e nesta lingua que aínda é nosa. Aínda que o mellor é que cale xa, e que deixe que sexan eles, Luís e Bari, os que falen, e tamén darvos a voz para que aproveitedes a ocasión para conversar con estes dous mosqueteiros que hoxe veñen armados de contos, debuxos e versos. Bueno, eu como se me temía isto, cando preparamos isto dixen ya Anso, vai ser mellor que non botes no cartaz, non se poñe presentación, simplemente botas conversa entre amigos, e o que queira vir ben, o que non queira vir non ben, porque quedaría máis aceitado, porque eu despois do que acaba de ser el, que vos vou dixer eu, a ver, pois non vou dixer nada. Eu para presentar este libro, podedes creermo, preparei aquí 2 folios, pero non para aquí, senón para cando se presentou por primeira vez, e non li ni unha palabra. Entón dixo, vou levar o papel por se a mellor se me ocurre. Pero xa escuitando antes, pois tampouco. Quedará para cando sea lá en Cospedriños. Aquí tampouco. Bueno, hai un artista argentino, descendiente de orixen de Orensáns, que lle chaman Néstor Goyanes. É un grabador, premio nacional na Argentina, de grabado. E este me dixe sempre, sin amigos non se pode. E ten toda a razón. Imaginarvos. Imaginarvos aí. Sin amigos non se pode facer nada. E a prova son estes pequenos libros do Peroso e da Xorepa. A Xorepa, porque isto veu ali un cantante que lle chaman Cabeciñas, cantante de pico. Entón o Cabeciñas díxome, moito falas e moito escribes, pero da Perosa non falas nada, nin escribes nada. Pero ti, mona, pero se non fago outra cousa nada máis que escribir. Entón, cando lle dei o libro, dixo, toma, a ver se sales aí no libro. E este nome máis raro xa non lle entraba. Entón, mira, eu xa non sei o que di aquí. Dixe, pois tens que lelo ao revés. E ao lelo ao revés ves que é Perosa. Nin con esa. Bueno, pois o Néstor Goyanes tiña toda a razón. Hai que ter amigos para todo. E a prova son estes libros. Porque estes libros traballou Evaristo, traballou este home, traballou Dani, traballou isto, como se chama? Heitor Mera, que pois Heitor Mera pois é un pouco máis que un amigo tamén, porque sempre está aí, cando hai así algún fallo técnico xa me rompe a cabeza, e tira da cabeza, entón fai o que queiras, acabouse. E todos son amigos. Entón, os libros están feitos por amigos. Non ten nada que ver que vai aquí Luís Chapela, nada. No próximo vai aí Luís da Rosa. E así nadie sabe quen é. Bueno, entón, vou vos a ler un pequeno poema, porque despois ando tamén un pouco fastidiado da garganta. Levo aí uns días, bueno, eu tampouco os quero nin contaminar, nin cousas desas. Entón, para que vamos a andar con tonterías? Isto dice así: o luceiro, viaxo no tempo que foi meu, na memoria dunha néboa espesa e máxica.
contos e lendas que nos fan tremer de medo na noite. Fora, o urballo soltaba vaguas da vida. O tempo pasa lento na aldea, entre pasaros e palleiros de erva seca. Rosmo o labrego, xa canso e cos osos doentes. Como un luceiro perdido polo camiño, aquela muller de corpo delgado camiñaba taparamentes, onde a luz xoja cos piñeiros e cos carballos. Un candil de carburo alomea a pequena casa. Ela soña con volver a fender a terra, enrejos e sementar patacas. Frágil como o cristal, xa non é capaz de levantar o lijón. Soña cunha nova primavera, pois non se sente vencida. É dicir, estas cousas que se recollen aquí nestes versículos sempre están relacionadas con algunha persoa, con un lugar. Aquí, neste libro, hai moita toponimia para que non se perda. Están recollidos nombres de lugares, de sitios, de veigas, de ríos, de fontes, porque para que non se perdan. Porque dentro de pouco chegamos a conclusión de que a site é site, moaña é moaña, e non hai máis que a moaña. Porque agora, pregúntale a calquera, oye, de onde vives? No Rosal. Pero no Rosal, non todo é o Rosal. Eso só expliquei unha vez, e teño que volver a explicar. No Rosal, que é a parte nova de Moaña, fixeron unha rotonda, e entón puxeron un león, que é o escudo de armas do paso que era, e uns rosales así por arriba, unha cousa así rara. Porque a xente ignora que o rosal non era de rosal de flor, era de rosar como esclavos ali a xente a traballar. Pero iso xa pasou. Entón a xente reconvertiu a palabra en rosal, das flores. Eso é o noso. Entón, eso quería unha puntualización. Porque é conveniente ir machacando un pouco estas pequenas anécdotas, porque ao final son anécdotas que vades a topar aquí nestes libros, neste libriño, como un can que non me acordaba ni o nombre, e puxo un nombre raro, e o can era dun dos do PP, e cando leo o conto, dixo, joder, non te acordabas do can que era o Johnny, naquel tempo, xa. E o can era o Johnny, cuidado. Bueno, entón isto dixía así, conversas, unhas cuncas de esperanza entre amigos, como debería ser. Unha tarde pola fresca, cantamos para todos os presentes. Soños que veñen e van desde os outeiros, percorrendo a matria verde soñada. Conversas que falan da lembranza nos furanchos da aldea e dos viños da nosa terra. O vento baixa do Carballal con aires dunha nova primavera. Soñan os ventos, poetas que recitan na taberna. Isto porque nos furanchos e nas tabernas sempre se cantou. E agora é unha vergonza, non che deixa. Este día despertei de noite e eu, pero manda carajo, que agora mellor te queres poñer a cantar en calquer lado, aquí non... Había que coller, levantarnos e marchar. Claro, porque como non se vai poder cantar nunha taberna se era o normal? O normal era como agora cando miran fumar a calquera que parece un apestado. E por iso eu digo moitas veces, bendito aqueles tempos que cando fumar non era un pecado, porque agora casi te tens que confesar. Pero bueno, aí vamos. Vou vos a ler outro poemiña. Isto, e xa lle dou paso a Evaristo, porque eu non estou alá moi ben, porque se estovera ben... Vou quentando, Luís. Entón, este dixe así, no outeiro do luar, no monte de Agodelo, o monte de Agodelo é como cando chegades ao molle de Moaña, no Peirao, se mirades alá, o faro queda pa aquí, á dereita, Montefaro, pero si, en línea reta, hai un piñascón alá arriba que chaman o monte de Agodelo. Ali hai unha mámoa e están os restos dunha antigua capela que lle chamaban de San Lorenzo, que perteneceu sempre a Bueu. Pero os deslindes que fixeron cando foi con Franco
meteron na parte de Marín, que é toda unha mentira, porque realmente está todo en Bueu, non? E máis, e un periodista atreves a dicir que aquellos restos que ya ni existen, e tú mirachenos como a mí, pero el dixo que ni existían. Porque non foi ali. Claro, porque desde o despacho non se sabe. Entonces, bueno, é un ajodelo, hai eses restos dunha capela que se poden ir a ver, e aquilo tuvo que ser un lugar maravilloso, idílico, porque eu tuve acceso a unhas documentacións de cando viñan aqueles visitadores de Santiago, naquel tempo, antiquísimo, e ali falaba de, bueno, de carballeiras inmensas, daquilo do outro, unha gloria. E hai un montón de lendas alrededor desa capela, non? Polo tanto, vamos lá. No outeiro do lugar, no monte da Jodelo, camiñas por sendeiros de todos os efentos. Por entre os pinos e eucalitos intentas ver o mar. Levas o resendo da carrasca cada vez que te pos a berrar. Pasas a vida dun ou outro lugar levando contigo as lembranzas dos teus soños de mocidade. Isto é así porque eu cando vos falo pinos e eucalitos, no monte da Jodelo, cando eu era un neno, íbamos ali a buscar os piñóns das piñas para comer, porque ali era un monte inmenso onde todo eran pinos mansos, donde o piñón se comía daqueles pinos mansos. Os todos son eucalitos. Cando veo aquel rollo de Icona, toda aquela atrapallada, cortaron todo o que era pino e plantaron eucalipto. Por iso o conto este, non? Ai, meu querido raposo, que dormes nunha cama de follas, és o señor dos montes envolto na neva do amencer, porque ali hai un lugar que lle chaman o outeiro do raposo. E é así. Eso contoume señora peregrina. Nos teus ollos vai a natureza, e na alma as orixes e o resendo do mar. Tan lonxe, tan cerca, no outeiro do raposo, volves a amosar a túa grandeza. É dicir, isto está, como vos dixen, recollido de toponimia, de persoas, de xente humilde. Aquí non ir a pensar que vades a topar palabras rebombantes destas que solamente se ven nas revistas de 16 interview, 10 minutos. Aquí non hai nada disso. Aquí é todo sinxelo, feito na casa, tal, pum, acabouse. En relación ao Peroso, a miña filla me anda rompendo a cabeza para que faga unha segunda parte. Claro, pero esa segunda parte é peligrosa. Non pode ir, xa non pode ser un rapaz da aldea. Esa tendo os rombos. Claro, aí temos que empezar a mellor, pois, que sei eu, en Nova York. Imagínate. Porque con 16 anos, estaba en Nova York. Eu, cando lle conto isto aos rapaces, non dan creto. Este fulano está loco. Así, eu penso, está jamao perdido. Sin falar inglés. Non sabe falar nin castellano. E fala gallego que non sabe nin o que di. E con 16 anos estaba en Nova York, está jamao perdido, home. Algo de razón non lle falta. Pero hai que pensar que a vida é así. E naqueles momentos non levou por eses derroteros. Aquí son uns contiños pequenos que vos fala, bueno, dun rapaz que iba mirando a vida e iba descubrindo un pouco as cousas. O domingo pasado, mirar que esta presentación é a hostia, se vos fijades, non ten ritmo ningún. O domingo pasado tiña un problema. Andaba medio agripallado. A miña moza me dá agripallado. Dixo, me cago, non hai ni ir a donde comer. Eu son vou para a cama, non sei que, non sei que. Comprei unha barra de pan e comín unha lata de chínfanos. Estaban cojonudos. Porque, ademais, os chínfanos tens que levar un pan case especial. Porque despois de estiralos, hai que empapalos por un lado e por outro, darlle volta e tal ao pansiño e todo aí dentro, e sabía a gloria. Entón, bueno, aí, como Dios. Esa foi o domingo, a comida do domingo. Comida chucha, Está mandado. Entón, os chínfanos, os patajullos, os alcriques, todo o que queiras, ven sendo o mesmo peixe. E eu recordábame,
este día, falando dos pans, ali na Ovella Negra, que a Evaristo nunca lle sal, hasta vou lle chamar o carneiro negro. De crees que é normal. Entón, na Ovella Negra, estábamos falando dos pans, e evidentemente, en Moaña solamente agora se queda un pan solo, un forno que ainda cose con leña. Pero xa as fariñas non son o mismo que eran antes. E os pans xa non saben igual. Entón eu lle dicía, do forno de trigo, eu recordo, aquelas boliñas pequenas así, e tiñan arriba un perecucho, e na taberna de Delmira, aquilo era aquilo era unha divinidade, porque cortabas aquela bola e enchías de alcriques, muchacho, aquilo era unha maravilla, E o aceite por riba. E o aceite por riba. E pois ibas a do porcón, e no do porcón aquilo era outro espectáculo, porque lle dixías, prepárame un bocadillo de chifres, pero claro, a lata levaba aberta varios días. Entón, collía o cuchilo, un cuchilo grandísimo, facía así as moscas, ras, e collía atrás. Aquilo era unha maravilla. Sustancia. Tiña un sabor especial. Entón, claro, aquí atoparedes tamén un conto dun rapaz que nunha boda, na boda do gobernador, faite idea, na boda do gobernador, que é gobernador sin título, o único título é o que lle deu Pepe o outro día, deu dúas pés. A boda del, ainda non se empezara a comer nin nada disto, enganchamos un alambre deses das viñas, e alá o Lito engancha no alambre, macho, e caen os dentes todos. A tomar polo culo. Un menos a comer. Entón, claro, eses pequenos contos, que a vida está feita deses pequenos detalles, pois son os que trae o libro. Como o can aquel atravesado o Johnny. Entón, claro, facer un segundo libro do Peroso é un pouco complicado, porque xa hai que meternos nunha profundidade un pouco maior. Xa eres maior de edad, claro. Ahora que botas pa diante, pero despois si... O das suecas, hai que contar o das suecas e tal, nunca falta un can nunha merenda. Aí está. Entón, pero bueno, alá chegaremos. A miña filla non fai máis que romperme a cabeza, pero vamos aí. Eu xa sei que isto é así un pouco a lo bruto, daquela maneira e tal, estaredes pensando, está máis jamado do que el pensa, pero non me importa. Eu deixo-vos cun amigaxo Bari, que é un fenómeno, e temos que aturalo, é así. Veña, cun Bari. Gracias, Luís. Hola, boa tarde a todos e a todas. Eu son, como moitos me coñecedes, son Evaristo Pereira, son ilustrador gráfico e diseñador gráfico, traballei en publicidade moitos anos e son moi amigo de Luís. Somos tan amigachos que incluso casi compartimos os mesmos gustos, o mismo xeito de vida, ainda que el nacera en Moaña, alá en Berrusedo, alá arriba, na parte alta de Moaña, un sitio precioso, onde ten unhas vistas que se ve toda a ría. Eu, pois, nací na curva de San Gregorio, en Colla de Abaixo, o sea, Colla Industrial. Somos distintos, unha banda do outro lado. Bueno, Luís, aparte de ser un bo amigo, igual que Anxo, e outros compañeiros meus tamén, amigos de Moaña e de Cangas, pois chamoume un día para facer este libro. Este libro, para mí, foi doado facelo. Tanto porque non me fixo falta tampouco moita imaginación, documentación e todo iso. É un libro dos que me gustan a mí facer, e na que eu teño feito libros de historia, outros contos, libros de texto, cartéis, publicitarios, folletos e máis cousas, non? Pero foi moi doado porque Luís máis eu somos da mesma idade e máis ou menos somos feitos do mesmo pau de carballo, do mesmo molde. Entonces somos máis ou menos casi igual nas formas e tal. Luís, como vos expresou fai un ratiño dous libros dunha forma un pouco de andar por casa, pero moi amena. Os libros, por exemplo, o do Peroso, xa me imaginei, pois, Luís, de rapaz, pois naqueles corredoiras e naqueles camiños de Berrusedo, as etapas de infancia. El era un rapaz máis da aldea que eu,
pero eu tamén fui un rapaz un pouco máis urbanita, máis de, na que vivía unha zona industrial, máis ou menos éramos moi similares, e naquel tuve unha vida, como ahora dixo, pois traballar, ir ao mar tan novo, e ten moitas horas de vuelo do que é a vida, en verdad. Entonces, este traballo gráficamente me resultou adoado, porque me imaginei a Luís pois nun rapaz dunha aldea, un rapaz que teña, pois, que xogaba as bolas, pois, que non representa gráficamente un rapaz xogando as bolas, ou xogando o aro, ou xogando o escondite, o fútbol, ou ir a ver a televisión aos bares que se hacía antes. Entón, para min foi unha cousa bastante doada facer este tipo de traballo. Eu que me represento máis ou menos un dibuixante versátil, porque tanto fago para nenos como fago libros de historia, e dibuixos moito máis realistas, non? Pero me gustou moito, captei enseguida o mensaxe que Luís quería nos libros, por eso, por a cercanía que temos de edade, de máis ou menos as vivencias de cada un. E, sobre todo, o que me gustou moito é a toponimia que defende Luís nos barrios, e nas aldeas, e nos povos. Eu sempre defendín moito o tema da toponimia, sobre todo aquí en Vigo. Ali en Colla, sobre todo na parte de arriba de Colla, onde son eu, se cambiaron moitos nomes que antiguamente había. Entonces, eu son dos que hai que defender a toponimia e os nomes antigos de antes, non poñer cousas raras ni nada. A mí Playa América non é Playa América, é Playa de Lourido, o sea, min cousas non. Entonces, claro, en ese aspecto, pois Luís tamén foi doado. O dibuixo, pois un dibuixo infantil, doado máis ou menos fácil entre os nenos de 8 a 14 anos, máis ou menos aproximadamente. É o estilo que máis ou menos fixen. Eso con que o que corresponde ao libro pequeno este, Peroso. É un libro moi ameno, moi doado de leer, con as ilustracións moi limpas, en branco e negro, e na que a portada está aquí en color. E me gustou moito facer este tipo de libros. A min gustame moito facer libros para nenos. De feito, cando a veces me chama Xerais para facer os libros de texto dos nenos, pois disfruto facendo. É un traballo que a veces é un pouco, pois eso, pesado, pero eu disfruto moito con eles. Depois temos outro libro, que este, a Sorepa, pois este libro xa é un pouquiño máis arraigado á aldea, é un outro estilo, é un estilo máis elaborado, máis realista, do que acontece, o que representa o libro alá na zona na parte alta de Luís, que é de Berlusedo. Por certo, Berlusedo é un sitio moi bonito, é unha parte alta de Moaña, que se vexa moi ben a ría de Vigo, se vexe todo o litoral da costa, é un sitio fabuloso, precioso. Luís e máis eu, pois eso, foi fácil captar o que el quería. O sea, para mí me explican como é o que chamábamos antiguamente nas agencias de publicidade, cando facíamos unha campaña de publicidade, mandaba un briefing, cousas dos ingleses, dos americanos. Entonces Luís só me decía, eu quero isto. E entonces eu collín e facía aquilo. Collemos unha servilleta, Luís, sabe que queres? Isto, pois veña, esa me gusta, vale, esa está. Traballar con Luís foi moi gratificante, é un gran amigo, eu lle quero moito, verdad, Luisinho? É moi bo rapaz. É un hombre é moi simple, é un hombre moi da terra. Eu respeto moito porque é un home suminista do seu povo, da súa terra, de Moaña, do Borraso. Eso é que hai que vender, cada un ten que vender o que onde é. Entonces é un rapaz que ten un cariño inmenso, sobre todo por as añoranzas do tempo pasado, é moi arraigado a xente maior, porque a xente maior ten máis documentación para facer contos, vivencias, entonces tes máis documentación para facer este tipo de libros. Luís é iso, unha persona sencilla, como podechedes ver,
de andar por casa. Gústame tamén os bocadillos de alcriques, a mí tamén. Eu comi moito de rapaz. Miña nena traballaba na conserva en Paia do Mar. E nada máis, facer este traballo gustoume moito, estou moi contento con el. Lle deseo moitos éxitos a Luís nos novos libros que poda editar. Moitas grazas a todos e a todas por asistir aquí. E a Cartamón igual. Moi ben, vale, moi ben. Bueno, se queredes facer algunha pregunta, Vamos ben de tempo mallao, Mallaos, non somos aquí... Eu quedei con ganas de saber que tal en Nova York. Ai, Nova York. contalle aí o do metro. E Nova York ben. E xa está. E Nova York é unha historia... Porque non vos facedes a idea... Mira, cando eu fui a Nova York, o Corte Inglés aquí non existía. Entón, claro, eu as primeira vez que miro aquelas escaleiras que suben a baixa, foi ali. E ali como un rapaz, plum, para arriba e para baixo. Para probar a ver se aquilo estaba perfecto, non? E despois, ocorreuseme comprar unha chaqueta, un polar daqueles que levaba así un peluche todo por aquí. Pero claro, Maclao. é un daqueles. E eu, como bo galego, me tiro na bolsa e aspirar ali por o coche 45 grados baixo cero en Navidad. Caía neve día e noite. E eu coa norá na bolsa e ali teso co frío. Porque quería non estrenar aquí. Vos pensades que isto é unha coña? Non é unha coña. É así, é a realidade. Os tempos cambiaron, claro que cambiaron. Se eu os tiro coa bolsa, visto o chisme. Pero daquela non. Entón non vos imaginades o frío que pasei. E despois ainda por encima, que ali, xa sabedes como é aquilo, viña un taxi, e se conducía un negro, pasaba de nós. E cando viña o blanco, pasaba do negro, marcábamos nós. E que lo era así. Que sigue sendo os igual, polo que me contan. En Nova York eu pasei non moi ben. Deronme un pase para salir á calle, porque claro, era un rapaz. Leva aquela, unha muller, unha sheriff, estrella e todo, pasei unha bacarada. Pistolas, unha estrella aquí, e a fulana de... Baby, firmes, e puseme aquí. Coca-Cola, refrescos, mirinda, gas e tal, nada de alcohol, nada. Entón, co aquel pase tiña para beber. Non podía beber cerveza ni nada. Non como ahora, de embotellón ni hostias. Os con 10 anos collen a bolsa van do súper para daquela, non. Entón, eu en Nova York o pasei moi ben. Foron recordos ben, entramos nun cine, porque claro, aquilo é que era un pouco romper a cadena. Estábamos atados con a cadena, eu tiña un cansejo que xa non tiña nin cadena, pero é como se estuvera eu atado. Entón, chegar ali e dir aqueles que eran máis veteranos, vamos a un cine donde hai películas porno todo o día. Vamos a mirar, que aquí nin por asombro. Xo, como? Avante, vamos. Pero eu, nos sentamos, ainda con vergonza, nos sentamos casi atrás, que pouco mirábamos, Entón, claro, entramos, era pola mañá, non sei se eran as 9 ou as 10 da mañá, entón, veña, e aquilo era seguido. Pero eu, no asiento, que pasa aquí, que pasa? E meto a man así, e cando topo unha carteira. Topei unha carteira, jardeina, salgo para fora, vou ao baño. Fun ao baño, mirei, saquei os dólares que tiña, que ainda tiña uns poucos, Saquei os dólares, trego a carteira que le den polo culo. Entón, O piñón. chego xunto aos outros e dixo, bueno, que? Vamos estar toda a mañán aquí? Joder, vamos por aí. E metime nun restaurante puertorriqueño deses, e digo ao fulano, ternos que facer unha tortilla con patacas española por encima de todo, ainda que fajas 3, ti fai aí para todos. E claro, e paguei eu. E os outros todos mosqueados. Joder, cantos cartos tes ti, chaval? Meu cuñado, o alcalde, meu cuñado. Que?
roubache os cartos ou que? Dixe, vai, toma polo come, que canto che importa aquí, é que me vou roubar os cartos. Coma a tortilla, cala a boca, home. E ali servésese todo o canto e veña. E o fulano non pediu ni documentación, ni mirinda, nin hostias. Bueno, entón, eso foi en Nueva York, eu pasei no de puta madre, ali, así como che digo. E unha vez veu o cura, entón, claro, díxonos, bueno, que nos iba a levar dunha excursión a mirar a Estatua de Libertad e tal, e fomos, e veña va, no autobús, cura dos Estelamares. Pero, ao chegar ali, había tal xarabal de xente que nós xa non damos entrado. Xa non había máis cupos. Non, volta. Entón, volta, fomos a mirar unha exposición, aquel que era o máis grande do mundo, aquel, o Spirit State, aquel, como se chama? Empire State. Empire State. O meu inglés é fatal. Entón, fomos ali a mirar unha exposición, levounos ali, que era a historia da navegación, de barcos, e ton medalla e tal. Bueno, entón, ali atendemos ben o rollo, tal. Bueno, e deronnos a cada un de nós, eu ainda o teño na casa, $1 de plata de Kennedy. $1 de plata cada un, un chismiño e tal, como Dios. Quere dicir que eu en Nova York pasei no ben. Collín o metro que non sabía nin que era o metro, o metro non sabía, eu embarquei no metro, claro, teña os cartos, ao metro. E non parei. Eu non, sei eu onde tiña que salir, non teño puta idea. Entón veña, hasta o final. Debe ser que tropezou ali na parede e ali xa non iba. Entón, claro, eu xa non sabía onde estaba. Fora, salgo para fora, mima aqueles negros grandísimos, con aqueles uns jabardines de cuaro hasta baixo, muchacho, con pistola e todo. Entón, onde carallo estou aquí? E de repente sinto un hostiazo aquí, que cando abrín os ollos estaba dentro do coche da policía. Engancharon así por aquí e deron un sopapo e pum, pa dentro. Abrín os ollos, estaba dentro do coche. Xa me estaban a buscar. Xa faltaba do barco. Porque tiñanos controlados, porque nós ali estábamos detenidos, estábamos presos. Mira ti, un rapaz da Piroxa con 16 anos preso en Nova York. A ver. Entón, veño ao barco. E digo, usted, un puertorriqueño que era policía, pero falaba castellano. Usted está loco, hombre, está loco, que le van a pegar un tiro, me está usted en el Bronx. ¿Qué carallo sei eu? Está a contar a mí en el Bronx, en hostias. A ver, como é isto? Pero me cago en... Pero bueno, desas aventuras, no próximo libro, saldrán, no próximo libro, como aquela vez cando fun a... Vou dar unha premisia. A mes tens que contar o da camisa de papel. Sí, esa. Vou dar unha premisia, e unha vez marchei aquí na calle en Vigo, aquí na calle Falperra, había unha oficina que embarcaba a xente. Entón eu fun ali 7 ou 8 veces. Tampouco tiña moita gana, pero ao final dixen, pois veña, va. Entón mandan un montón de papeles para o barco, non sei que, tal. Eu falaba gallego malamente. Entón veña, a embarcar a Amberes. Que aí neve en Amberes, Dios mío? En pleno inverno. E claro, vos fijarvos como é a vida. E ali en Amberes, eu chego ali e dime un fulano que estaba no barco de Coruña. Oye, iba eu a máis outro chaval, non sei moi ben de onde era, non sei se era de Rianxo ou de Burela, non sei. Pero, díxonos el, oye, non embarcar no barco, que este barco está cheo de bombas, e dinamite, non sei que, vai pa Libia, e isto é unha bomba de relojaría no mar. Vem un golpe de mar, vai todo o carallo. Xo me cago. Eu, dixen, bueno, collín os papeles, jardei a libreta, e collín os papeles e dixen, fulano, capitán, toma, dalle ali ao fulano. Veña, a bordo. Tipo, eu imaginábame que dixía, a bordo, vamos. Eu non. Nada. Vai o tipo,
chama, a nisto caindo 9 seguido. O tipo chama a policía, muchacho, polo muelle adiante, en Amberes, come back. Ship, ni ship nada. Ni ship nada. E vai o fulano, oi, para dentro, para o coche, a comisaría. Vas a comisaría, café con leite e tal. Bueno, pero, dali un pouco, chama por teléfono, non sei que, volvemos a embarcar no coche, outra vez para o muelle. Deixo nada. Eu non embarco, compañero. Joder, outro berraba, non sei que. Nada. O chaval de Coruña dixo, eu se ti non vas, o de Rianxo, se ti non vas, eu tampouco. Eu non vou. Eu xa chegarei á casa cando chegue. Pero eu non vou. Lévanos para unha pensión. Claro, a terceira vez que a policía nos levou ao muelle, o barco xa marchara. Como Dios. Entón, lévanos a unha pensión. Recordo que aquela noite, porque mirar que hai que ter memoria, recordo que aquela noite estaba boxeando Urtai contra un gordo alemán por o campeonato de Europa dos pesos pesados. E a pensión era Don Vasco. Ale, eima, veña aí. E fixamos unha festa ali. No outro día pola mañán, volve a policía outra vez, isto aquí non se acaba máis. Métennos nun tren pa París, pa fora de Bélgica. E estábamos expatriados. Eu que sabía o que era aquilo. Sin un cano no bolsillo. Ni un cano. Eu non tiña máis que 1000 pesetas. Xurocho, 1000 pesetas. Entón, pa París. E ao chegar a París, bueno, aquilo era unha maravilla de ciudad. Collemos, preguntamos ali a 4 jorrillos que andaban por ali, e dinos o fulano, hai que dormir aí, debaixo das escaleiras, ou a cruzar unha calle para outra por escaleiras, aí hai que coller sitio. Ok. Entón, que mira como é a vida. Pero a gente da compañía, cando no tren que nos viñemos, o cabronazo iba ali no tren, se o este vai nos a joder. Entón, pasei por diante dele así mirándonos con cara de mala hostia, sabes? Así tal, a ver se o tipo dixía algo para él. Nah. E se dixo non entendín. Entón, en París, dixen, bueno, eu aquí teño que quedar uns días, porque isto non é cuestión de marchar para casa a correr. Hai que aproveitar unha vez que vas a París, que ainda non volvín, desde aquela, fijaros. Isto estou vos falando 2 anos máis cos 16, Entón, fun a cambiar as 1000 pesetas a un banco. E cando me miren entrar, chamaron a policía. Eu a falar a chavala, dixen, oye, cambia máis 1000 pesetas, tío. Joder, e colle máis 1000 pesetas, espera, como é que espera aí. Dixen, joder, levou 1000 pesetas e non ven. Eu non salgo dali. E ven o director do banco, da sucursal e tal. E me dixen, luego, falaba un pouco español. Yo, vacaciones en Benidorm. Carallo, aí tamén eu. Vacaciones en Benidorm e tal, non sei que, alá me estuvo aí, cambiou umas 1000 pesetas e ainda me deu, non sei se foron 60 francos de máis. Ainda había francos. Deu-me 60 francos, de puta madre. E tal, bueno. E ali xa estábamos quedando na reserva, porque claro, sabes como é aquilo, e aparece un fulano que viña de navegar dun barco de Noruega. O tipo era valenciano e iba a coller o tren ali para Valencia. Xa me contamos a nosa peripecia, e oye, vamos a ver. Bueno, eu ali en París, o de Rianxo só perdín. El non sei como fixo, claro, era, o mellor o home tiña outras necesidades. Entón, pero eu quedei ali. E cabe o outro, xe, mira que levamos aquí sin comer e... xa unha tiradiña, vai el colle, saca, arriou ali 5.000 pesetas, deu-nos, comprou ali comida, tal, e tumba, tal, o tipo marchou, e nos a dedo. Entón, de París hasta Vigo, a dedo. Que? Outra pregunta. Eleccións no País Vasco. Das primeiras debía ser. Claro, de noite,
Eu xa tiña unha fame de carallo. Entón, estaban pegando uns carteles da campaña electoral. Mira, por pouco cae da escaleira abaixo fulano. E dije, no, mira que quería un... Alá nos comprou uns bocadillos de chourizo, de tetilla, de non sei que. Veña, a seguir. Bueno, eu cheguei a Vigo, non sei se foi 15 ou 20 días despois de haber marchado. Pero, claro, eu non podía chegar á casa daquela maneira, así un pingandiño. O sea, como carai vou chegar á casa así desta forma? Entonces, primeiro aquí en Vigo. Aquí en Vigo foi no único sitio onde me prenderon. Me manda carai, te manda. Pero bueno, pensaban que me iba a matar, que me iba a tirar ao mar, porque cando chegamos a Vigo, viñamos nun 600 que eu creo recordar que viñamos 8. E as bolsas. Que eu tuve un problema no oído, dunha mala postura da orella. Cuidado. Entón, cando chegamos a Vigo, chovía, e chovía tanto, porque a miña idea era quedar en Rande, viñamos pola carretera vella, non había autopista, pola carretera vella, e sin eu, a miña idea era quedar en Vilaboa, no Empalme, e depois ir andando pa Moaña, pero, si, tira pa Vigo, chaval. Onde vou eu? Chovía aquí, e chegamos aí abaixo ao náutico, seguía chovendo, vou collo a bolsa, empego a correr pa aquel vapor que estaba ali parado, xa no muelle, xa non funcionaba, pa dormir ali. Entón sinto o coche, era a policía. Se va a matar, así, como vou matar? Vou me abrejar aí da chuva. Non sei que, ao coche. Volta para a comisaría. Na comisaría cafecito con leche, tal, 2 veces, 2 cafés con leite. Entón me dixeron pola mañá, bueno, e agora como se eu vou no primeiro barco, ás 7 da mañá, pues vai, pero non teño un duro. Canto costa o barco? 100 pesetas. Deron máis 100 pesetas. Entón ali eu xa estaba capitán general. Entón collín as 100 pesetas, paguei o barco e ao chegar a Moaña dixo, e agora como un caballero collo un taxi. E vou a Verducedo en taxi. E xusto o taxi que estaba na parada era o Matacristos. O defunto do Matacristos. Cajo na madre que lo parió, como era pelón. Entón, claro, entón para non dar a nota de todo, antes de chegar a Perosa, ali na Costa Grande, dixo yo fulano, para por aí. Dixe, mire, xa lle pagarei a tarde ou mañán, cando mire por abaixo, porque agora non teño un duro, Empeza a remuñar. Eu collín a bolsa, botei por a porta para fora, que nem para fora. E marchei. Bueno, evidentemente, tardei en pagarlle, claro. Pero o fulano, cada vez que me miraba por Moaña, pitaba aquí nen Cristo. E daba igual que fora con unha chavala, como que fora solo, como levar a un can. Entón, un día tanto me cansou, ali frente aos 7 mares, collín as 100 pesetas, e tireilles, e coa suerte de que tiña a ventanilla aberta, a del e a do outro. Entrou por o coche e saliu por outro lado. Non che cobrou nin intereses. E parou o coche e foi a coller a ser a moneda, das 100 pesetas. Puta madre que te parió, hombre. Bueno, entón, iso foi así. Quero dicir que as historias están aí. Eu non tuve un problema. Cando vin dai de Bélgica, viña destrabado, entón cheguei á casa, puxen un aro grandísimo na orella, e dexo a miña irmán, María, ti fura aí, un cacho de patata por aquí, fura aí. E eu, loco, fura aí, home. E puxen aí un aro. Vos imaginarvos, porque hoxe en día todo o mundo ten un aro na orella, ou un chismí, un piercing, un non sei que, ou un fregasuelos, como dixo eu. Entón, pero naquel tempo, sabedes o que era mirar a un home cun aro na orella? E naquel tempo, no 82, ibas ao caldeiro. A familia. Miña nai non dis que non podía salir á calle, dixe, non te preocupe que vou por usted. E non sei que. O cura. A excomulgar. Dixe, bueno, pero isto é un escándalo,
E tú, no, saca esa merda, porque non sei que, porque ti, maricón, non sei que, tal. E digo, mira, hei de sacar o aro cando me dé a gana. E así foi. Claro, eu, como era así a lo bruto, claro, infectouse a orella. Entón, cando mirei que a cousa iba a coller outros derroteros, collín e saquei o aro, e dixeron, bótalle un cacho de carrasco aí para que non se xerre o buraco. Pero custoume un traballón, hasta non me deixaban entrar nos sitios. Te crees que é normal? Dios mío. Entón esas historias, compañeiras e compañeiros, ainda están por vir. Ainda están por vir. Este día tuve un soño. Non dormí nada en toda a noite. Pero menudo sono, Entón, non sei por qué, había como unha especie de non era un cementerio, era como un santuario enorme no medio do monte, donde estaba todo o mundo enterrado ali. Entón, claro, ti querías ir a facer unha visita aos teus defuntos, tiñas que ir ali tamén. E había un montón de camiños por o monte, para arriba, para baixo, para arriba, para baixo. Eu iba con meus irmáns e miñas irmáns, pero de repente non sei como, de tanta xente que había, perdémonos. E quedei eu máis meu irmán, e os outros desaparecen. Hostia. Bueno, nos vamos andando para arriba. Isto toda a noite, chicos. Mirar que hostia tuve, Entón, chegamos a un sitio que había un descampado inmenso, eu que sei, como se fora unha romería. Pero era un restaurante tremendo, grandísimo. Hasta había actuacións ali dentro. Era tremendo aquilo. Entón, bueno, entramos. Eu tomei unha agua. Esa, claro, había de todo. Entón, meu irmán pediu un viño, non sei que. E dixo, mira aí, a ver. Traenos un platiño de xamón para tomar a agua, máis a tomar o viño e tal. Sentámonos ali, pero aquilo era unha locura, unha cousa inmensa. E cando lle pido a cuenta, dimo tipo, son 600 euros. Como? Eu creo que me deu volta o sentido. Por iso non dormín en toda a noite. Aquela foi unha batalla titánica. Non despertei. Foi unha batalla titánica. Se como? Chameille de todo. Se que non lle pago, hombre, que non lle pago. Que veña a Guardia Civil, que veña quen veña, pero eu non lle pago a usted 600 euros. Me cago en sei os pecados que botei. Entón, naquela trifulca, perdín as gafas, ainda por encima. Eu quería cubrir o libro de reclamacións, pero non tiña as gafas, non miraba un juego. Entón dixo yo ao taberneiro, ao dueño, cubra usted o papel, joder, e faja algo por min, hombre. Ainda me joderon as gafas por encima. E o tipo pusose a cubrir o papel. Cubro o papel aí e tal, e tal. E de repente, cando miro as gafas estaban en riba dun barril. Se me acaban de traer para cá as gafas que ainda me van a joder outra vez. Bueno, e neste rollo, eu busco a meu irmán non miro. Dice, pero onde está este cabrón que estou aquí batallando coa Guardia Civil e con todo Dios? Estaba a mirar unha actuación que había ali dunhas morenitas, non sei que. Dice, Lito, me cago na madre que te pariu, ven pa aquí, cabrón. Nada, ela ali a mirar bailar. Tuve unha lideira toda a noite con este rollo, porque cando chegou a Guardia Civil, xa viñan armados. Eu dixenlle, no papel onde estaban os precios, puñía 60,00. Porque eu mirei. Entón, que non mirara nada. Era mentira. Pero como lle iba a pagar 600 euros, pagáballe un xamón inteiro, me cago na hostia, por un plato de xamón. Entón, o fulano, a Guardia Civil dixe, ai, ao mellor o chaval pode ter algo de razón, Igual ao mellor aí usted se equivocou aí a poñer os precios. No. Isto, pero vamos a ver. Toda esta locura de xente, todo o mundo é millonario. Os únicos pringaos somos nós. Claro, porque todo o mundo estaba comendo e pasándolo de puta madre. Os únicos parvos aquí somos nós. Ti mira que soño tuve en toda a noite. E cando xa estaba de volta e media, salimos dali sin pagar, Sin pagar. Manden o recado cando queiran, se vos soes, onde sea. E claro, xa non sabía se tiñamos que ir para arriba, se ir para baixo. Pero estaba demasiado cansado. E dixenlle a meu irmán, mira,
vamos hacia abaixo. Porque todos santos axuda. E nesto estaba así xa tranquilizándome un pouco e sonou o despertador. E foi así real. Porque a vida está feita desas cousas. Hostia, aí tes para outro Xa libro. nos pasamos, Outra pregunta. Queredes algunha pregunta máis? Hai que marchar, hombre. Bueno, gracias, Bueno. Luis. Moi ben. Graciñas por vir,